Imos cos músicos, atención, porque foi unha revolución. É dicir, Pili, éxito contrastado, éxito rotundo, longa trayectoria, Ortiga, valor emerxente da música, novas tendencias, novas maneiras de facer música, e de repente esta variedade, este encontro entre o tradicional e o máis tecnolóxico. Contábades vos que isto fora tan demandado polo público, este éxito colleuvos de sorpresa ou non? Pois mira, eu vou ser sincero. A ver. Eu xa mo esperaba, porque eu decía, a ver, me cago en la leche. Aí. O sea, Free From Desire cantado por Pili Pampín, como non vai funcionar eso, sabes? O sea, claro, na miña cabeza era espectacular. Entón, dixen, jo, va, Pili, por favor, facemos aí algo, tal. E Pili, a tope. Eu como me apunto a un batallón, Paco, que queres que che diga? Pero ti cando vou este rapaz así... É que este rapaz conocino no Land Rover ás 11 da mañán. Claro, era cedo. En chándal, con gafas de sol, e dixo, pero este tío, que vai? Que vai? Eu na miña vida oída falar dela, as cousas como son. As cousas como son. Pero estou empapada da Ortiga por todos os sitios. Pero agora aí estamos, hai xente copiando o estilo, é dicir, está David Guetta, que xa quere facer algo con Beyoncé, é dicir, estades aí porque sodes un referente. Parabéns dos éxitos e que continúen moito tempo. A ver que éxito tedes coas preguntas. Segurísimo. Comezamos. Tempo. Que presentador da TVG se operou en 2023 da cadeira, pero non foi ninguén capaz de quitarlla e volveu a presentar? Galloso. Correcto. Cal foi o último ano no que Galloso puido comer as uvas coa súa familia en Noitevella? O ano pasado. Claro. Pois sí, en 2022, que rei presentou as badaladas na TVG? Que rei? Rei? Noelia Rei. Noelia Rei. Agora sí, é correcto. Que rei é o máis famoso de Mondoñedo? O rei máis famoso de Mondoñedo? Ai, é o das tartas. O das tartas, Folgueira. É correcto, Carlos Folgueira. Moi ben. E teño de primeiros os da cociña, o divulgador e o cociñeiro. Son os primeiros en escoller hoxe contra quen se xogan os seus 100 puntos. A quen retades, Iván Cañotas? Pois eu, como este ten unha chea de amigos por aquí, Sí. vou seguir que vaya facendo inimigos. Veña, sigue. Que escolleu? Dalle ti, ó. Vaya equipo que fan, na liña. Ti tate calado. Ti tate calado, tocayo. A ver, eu creo que llevamos mandar o reto a... Quería yo mandar a Marcial, pero voulle mandar a Pili e Ortiga. A Pili e Ortiga. Guapo tú. Atención, Chicho Guapos. e Pili retados por Cañotas e Iván. Os 5 temas doxe. Podedes escoller calquera, que para eso son de los primeiros. Os 5 son estes: xullo de festival, agosto de patronais, rutina en setembro, Isabel, coidado co xenro. Eu menos o de festival por eles No, dous. hombre, é iso que tens que coller. No. Isabel que pode ser? Isabel que es? Isabel. Isabel, saudamos a todas as Isas, Sabelas, Isabelitas. Chabelis. E Chabelis. Pois a primeira por 10 puntos. Tempo. Esta Isabel celebra 50 anos na música. Ese barco velero cargado de sueños. Cruzo la bahía. Ole. Mira, vou che dicir unha cousa. Ole, ole, ole. Mira, vou che dicir unha cousa. Nin comprobamos. É correcto. Pois que siga a música na de 20, que é a seguinte. Tempo. O ano que entra fanse 20 desta canción de María Isabel. Que a quen importa? Lo que digan por aí. Antes muerta que sencilla. Ay, que sencilla. Ay, que sencilla. Antes muerta que sencilla. Ay, que sencilla. Ay, que sencilla. Pois quedou sencilla o que foi a Castilla. Antes muerta que sencilla, tampouco vou comprobar, é correcto. 30 en xogo agora, tempo. Que Isabel casou primeiro cun cantante, logo cun marqués e posteriormente cun ministro? Isabel Presley. Co premio Nobel, casi. Casi. É Con Ochoa. correcto, é correcto. Derradeira da quenda. Entre os estanche vos e os cantantes por 40 tempo. Que Isabel gañou o Mestre Mateo a mellor actriz pola película Un franco, 14 pesetas.
Isabel, que? Isabel... Actriz galega, premio Mestre Mateo. Isabel Blanco. Blanco Picallo, podía ser tamén Risco. Isabel Blanco, sí. Pero por un franco 14 pesetas, Blanco Picallo. Isabel, é correcto. Ai, vale. Levarme todo. Pois retan agora Chicho e Pili. Pois devolvemos ya, non? Hombre, por Home, por supuesto. supuesto. Un pique en toda regla. A Mariñas e a Cañotas. Cuidado que hai aí... Eu xa estou deprimido. Poñedelle tema. A ver. Poñedelle tema. Agosto de patronais, rutina en setembro. Cuidado co xenro. Cuidado co xenro. Cuidado co xenro. Vale. Ollo co xenros. Veña, vamos a ver. Vamos a... A primeira por 10 puntos. Tempo. De que expresidente do Real Madrid foi xenro o galego Michel Salgado? Sí, sí. Lorenzo Sanz. De Lorenzo Sanz. É correcto. Vale. 20 na seguinte tempo. Canta cun dos xenros fugaces de Isabel Pantoja, pero me tienes alocao intentando pero no consigo. Dime, baby, si te vienes... Conmigo. Pode ser no amigo nuestro. Eu creo que é conmigo. Vamos decir conmigo porque queda ben. Consigo conmigo. Omar Montes, escoitamos. Desde el primer día tú querías hacérmelo. Hace tiempo que sé que tú estás sin... Acéptate toda la cosita y los puntos son para ti. Agora 30 en xogo tempo. Que xenro de Xoan Carlos I roubou máis balóns na súa posición de lateral no balonmán? Iñaki Urdangarín. Correcto. Urdangarín é correcto. Imos coa seguinte, por 40 de máis valor. Tempo. Que xenro meteu na casa en 2023 Isabel Preisler? Íñigo Nieva. Eso, Nieva, este. Íñigo Nieva. Creo que non lle gustaba moito, pero Íñigo Nieva. Non teño datos, se gustaba ou non, Bueno, pero que o niega non se niega. É correcto o niega. En tempos era a de fútbol, pero en setembro que liga pasou a emitirse os sábados na TVG? Como se chama? A do Deportivo. Pero mentiño, que esta vais a contestar Pili. Pili, que se empezou a emitir os sábados na TVG? A Liga dos Cantantes. Chegaste Liga dos Cantantes. tarde piache. Ahora xa non vale. Como non vale? Na Liga dos Cantantes. Dos cantantes extraordinarios. Por un lado temos aos comunicadores Mari Fos e Marcial Mouzo, que fan parella cos ídolos da música Pili Pampín e Ortiga, que se enfrontan, atención, aos expertos da cociña, sexa cociñando ou divulgando. Temos a Iván e Cañotas e aos actorazos do panorama interpretativo nacional e internacional. Temos a Adrián Castiñeiras e Fran Nogueira. E xa sabedes que todo o que hoxe se recade é para Down Galicia. Moi ben. As primeiras opcións doxe para o que pode ser o novo ABBA da música galega. Que bonito sería. Bueno, póñome a traballar neso. Ortiga Pili, Marcial moito que Merifos. traballar. Estamos perdendo cartos. Opcións. Tom Hanks, Fran Nogueira. Tempo. Está triunfando coa obra Satisfaction. Ese mismo. Fran Nogueira. Éncheme de Fachenda e Satisfaction Yes. de xira por toda España. É correcto todo o que decides. Outras dúas opcións. Iván Mariñas, Fran Cañotas. Tempo.
Cal foi o presentador de Come a Comarca? Este, ¿no? Cañotas, fui Cañotas. Fran, sí, sí. Ah, vale. Fran Cañotas. É certo todo o que dicides, foi o divulgador. Volvemos. Merifos Pili, Ortiga Marcial. Opcións. Cuñados pineses. Tempo. Cal é o xentilicio dos homes que son do pino? Serán pines. Serán pines. Todo leva a pensar pines. De pino, pines. Pines. Por lógica, pensamos. Bueno, voulle dar porque Dale. o tempo apremia. É verdad que daban nos 2 segundos. Vamos a ver, o tempo apremia ou a penaliza, porque como non contestarades, a cousa remataba. Xa, claro. O do pinar son moitos cuñados. Cuñados son moito do pinar, pero do pino son os pineses. Ai, menos É correcto. E agora facemos reconto. Cantos acertos levan Merifos Marcial, Pili e Ortiga? Levan 3 acertos. Os mesmos que levan Fran Adrián, Iván e Cañotas. Así que continuamos polo menos ata 5. E se en 5 hai empate, máis que continuamos. 2 novas opcións. 77 anos, 76 anos. Tempo. Cantos anos fixo en 2023 Abel Caballero? Bueno, como non podedes saber isto? Hombre, o alcalde pone 77, sí, daña. Sí, ya está maior. No. With the light, with the music, Yes. with the cake, to the birthday. Ahora son 77 son is 77. correct. Os dous con 4 acertos. Está ben. Para chegar aos 5 acertos, opcións. 120 kilómetros, protestadelas todas. Protestades, idades, kilómetros, meses, O cosas. Hai que meter presión. tempo. Cantos kilómetros separan aproximadamente o Belén de Viveiro e o Belén de Begonte? O Belén de Viveiro, o Belén de Begonte e Lugo. Eu diría 80. Eu diría 80 tamén. 80 porque os dous están... 80. Fora de tempo. Directamente. No, isto é tecnoloxía. E a vos, Pili, Ortiga, Chicho, Marcial, Merifos, a vos vexemos mañá. Ou non. Espero que sí. Igual estamos no bar.